Por fin chegou o momento de desvelar a visita secreta. O nexo de unión que vamos a ter hoxe son os xardíns secretos, invisibles e imaxinarios de Santiago de Compostela. Imos petar ou non? A de la casa! Somos gente de bien. Que tal, graciños? Dicen é o Pazo do Arcebispo, non? O primeiro piso é onde vive o Arcebispo. Arriba de todo son un poquinho salóns, non? Se digo algo mal, me corriges. Non sei se vos, cando andabades por aí de paseo, non vos preguntabades como será isto que está aquí. Pois já lo veis, Mira que bonito. Sabemos por algún mapa que hai que era máis grande. O que pasa é que cando se urbaniza por aquí, bueno, pois perde parte do espacio que tiña este xardín. E despois, claro, non pode faltar en un xardín galego un manolio. E moi agradecidas de que nos deixaran entrar, que non é tan fácil. É verdade que un espacio, bueno, pues eso, privado neste sentido, pues hai a oportunidade, tampouco un espacio pechado. Está maravilloso. A veces non aproveito tanto como quisera, Estos recorridos son máis tardes, noites, podo baixar e tal, bueno, paso os percorridos e a mellor a veces na premura que un ten sempre da xenda que ocupacións, pero bueno, a mellor a vosa visita motivame que vais máis tamén ao xardín. Claro. Vale, É que o fío conductor son os xardines, a ver se xente tan xenerosa como usted nos vai abrindo portas. Nós vamos petando nas portas, algunhas abren, outras non. Portas. E nada, esperamos todos que vos gustará a sorpresa.